A guionista e directora de cine Jaione Camborda nace en Donostia en 1983, aínda que desde 2010 vive e traballa en Santiago de Compostela. A súa primeira longametraxe chámase Arima, premiada a mellor dirección no Festival de Cine de Sevilla. Coa segunda, O Corno, consegue a Cuncha de Ouro a mellor película no Festival Internacional de Cine de Donostia. É a primeira vez que se premia neste festival un filme en lingua cooficial, neste caso, en galego. Tamén é a primeira muller nada no Estado español que se fai coa Cuncha de Ouro. Entramos na Facultade de Ciencias da Comunicación, en Compostela, para falar con Jaione Camborda sobre estas conquistas, a importancia dun bo equipo técnico e de cine, moito cine. Eu son de vocación tardía, digamos, no mundo do cine. Eu enamorome primeiro da fotografía analóxica, da fotofixa. Pasoume un ano inteiro na universidade, no laboratorio, entre químicos, toda esa maxia, ¿no? desa estancia oscura. E despois comecei a investigar xa na imaxe en movimento dunha maneira máis, pues, digamos, ao principio máis videoartística. He decidido un pouco especializarme en cine. Vou á Escola de Cine de Praga e ali pues, namorome máis aínda do cinema, ¿no? Porque é unha escola de tradición moi vanguardista tamén. Bueno, o propio país ten unha historia de animación de vanguardia, de experimental, ¿no? Descubro como moitos cineastas que me fan enamorarme, ¿no? A partir de aí decido seguir formándome na Escola de Cine de Múnich. Aí sigo aprendendo e decido un pouco facer para o meu traballo fin de carreira un guión, unha primeira escrita que chamase Arima, que chamouse nese momento Arima, e que despois é o filme que cando chego a Galicia, tempo despois de Alemanha, pois decido desarrollar, ¿no? Decido probar coas axudas de talento, que eran bastante novas daquela, tiñan a guión, consigo esa axuda, empezo a desarrollar e despois 15 ou 10 máis anos máis tarde, pois consigo facela, ¿no? Namorome de unha persoa galega e por iso acabo en Galicia, pero é verdade que unha vez en Galicia pois namorome deste lugar. Eu tiña moitas ganas, despois de anos no estranxeiro, de atopar un pouco fogar, ¿no? de arraigar un pouco. Atopo en Galicia pois algo moi parecido á miña terra, eu son vasca, e atopo moita sensación de voltar a casa, ¿no? Aquí. Gústame moito o lugar e decido enraizar un pouco, ¿no? Sin perspectivas de, non sabía canto tempo me iba a quedar aquí, pero a verdade é que pouco a pouco fun quedando e aquí sigo, 14 anos creo máis tarde. Son das que pensa que a etiqueta non a temos que poñer os cineastas, ¿no? Que é unha cuestión que poñen pues, os periodistas, críticos, historiadores, ¿no? En todo caso, nese sentido non son eu a que decide quen está, quen non está, ¿no? O que sí podo decir é que cando eu chego aquí a Galicia atópome moita xente que está comenzando a facer un cinema, ¿no? Que os primeiros filmes, as primeiras curtas, pero dende un lugar como moi comprometido, ¿no? Co cine, buscando unha linguaxe diferente. E nese sentido tamén atopome pues, estas axudas de talento que nomeaba, ¿no? Que un dos ideadores foi Manolo González. Nese sentido, pois, estas axudas permitían que os cineastas puidéramos acceder directamente a cartos para crear. Non eran moitos, pero suficientes como para propoñer películas, ¿no? Sin pasar por los productores, ¿no? Que nese momento quizás os productores apostaban por outro cinema máis hexemónico. E iso facilitou que unha xeración pois, puideran tamén facer filmes, ¿no? Con liberdade de expresión. En ese sentido, pois, creouse unha comunidade moi bonita e estábamos todos pois, moi atentos ao que facía outro, ¿no? As pezas do outro,
intercambiar cromos, digamos, cinematográficos, ¿no? E iso de unos tamén, eu creo, o calor a todos para esa vida un pouco de moitas dificultades que é a creación, ¿no? Influiu moito o rico tecido de festivais que había en Galicia, que sigue habendo, ¿no? E que é un lugar de encontro para nós tamén moitas veces, para ver cinema, para compartir. E iso foi clave tamén, ¿no? E hoxe en día creo que está vista tamén que se sigue, que todo o mundo quere dar por morto, ¿no? Esa xeración, unha xeración que no fondo estamos facendo as segundas pelis, ¿no? Como moito algunha terceira, pero quero dicir que estamos no comenzo aínda e temos creo que moito que decir, pero hai que en esta sociedade que todo ten que ser tan rápido, queremos que morra todo, que nazca e morra cada día cousas, ¿no? Nese sentido creo que hai moito que decir aínda, ¿no? Nesta xeración, sí. Creo que hai moitos vínculos, tamén hai moita distancia noutros sentidos, non? Nunha exploro máis o espectral, digamos, o fantasma, a parte da psique, non? En cambio, nesta é máis física, a parte mamífera, corporal, non? Entón, nese sentido se distancian en certo linguaxe, pero hai cousas que teñen en común, non? Hai un tempo, unha mirada pausada, non? Un ritmo e tamén unha idea de personaxes espello ou un trato da natureza moi similar, no? De como a natureza envolve ao personaxe, unha cercanía co que ruedas tamén, que ten que ver coa caligrafía de unha, no? De como miras, de como atopas as túas historias, no? Bueno, creo que hai moito en común, unha historia de mulleres poliédricas tamén. O cinema, unha das particularidades que ten é que é colectivo e que hai un director ou directora, no? Pero que xustamente unha das virtudes, digamos, que debe ter é deixar penetrar todas esas pegadas, no? Artísticas de toda esa xente, equilibralas, modulalas de cara un pouco ao cosmos que estás creando, non? Entón, nese sentido, xa, cando elixes a tua equipa, é pensando nesa pegada, analizas moito que sensibilidade traen, non? Porque ti podes explicar moito o teu filme e que o entendan, se adapten e traballen para esa mirada, pero sempre vai haber algo da súa personalidade, do seu temperamento, que vai a quedar, no? Reflexado. Pero algo que busco é, bueno, xente con moita sensibilidade, gustoume traballar con moitas mulleres, neste caso, pero elexinas porque eran as mellores, non polo feito exclusivamente de ser mulleres, pero tamén creo que o filme lles interpelaba dunha maneira moi directa, no? Tamén. A súa sensibilidade, a súa concepción, como decía, no? De entender o ser humano, a súa natureza, a súa sobriedade ou non, no? Os seus intereses, pero tamén a súa profesionalidade a nivel técnico, tamén me miro moito que me poda comprender, no? Que podamos falar o mesmo idioma, no? A nivel artístico. Que nos entendamos, que teñamos tamén un saber estar en rodaxe, no? Os temperamentos estes así tan fortes, pues cóstame máis traballar con eles, no? Creo que debemos traballar todos desde un respeto, unha tranquilidade, dar unha atmósfera de tranquilidade ao momento da rodaxe para que os actores estén tranquilos tamén e podan facer o seu traballo, todo o mundo este concentrado, no? Entón, ese aspecto tamén humano puramente importante para mí. Son unha débeda aínda por parte do cinema, porque ten unha natureza moi complicada para a conciliación, non? No noso caso, tiñamos un filme que se rodaba de noite e de día, ao longo da semana cambiábase de horarios de diurnos a nocturnos, ademais, ao ser unha road movie, prácticamente cambiábamos de espacio e geográficamente constantemente.
horarios moi longos, no cinema se traballan moitas horas ao día, entón facía moi difícil a conciliación, non? Eu estive dándolle personalmente moitas voltas, e aparte acababa de ser nai, e quería topar unha fórmula para poder axudar a todas esas nais e pais que foron recientemente, non? Para poder conciliar, e foi moi difícil atopar fórmulas, realmente, pero creo que hai que darlle voltas ata atopalas, ¿no? E ver que maneira podemos axudar a que esa conciliación se normalice. Se queremos que a demografía cambie, teñen as institucións que mollarse, non? Nese sentido, entender que os fillos son fillos da sociedade, non só de unha persoa, non? De unha nai ou dun pai, senón que teñen que un pouco tratalos como fillos desta tribu que somos socialmente, non? O cinema foi rodado por homes ata fai moi pouco, non? Principalmente, entón, claro, foi mirado dende a perspectiva, non? Do home. Concretamente, faltaban partos experimentados, non? Dende primeira persoa. Hainos algúns, non? Quizás máis no eido incluso experimental que no eido máis narrativo, pero faltaba, de feito, decateime moito, por exemplo, no propio casting, non? Pois algunhas actrices ou persoas que non foron nais nunca, ao final replicaban o visto no cinema, non? Porque ao final cristalizan a nosa mirada como o que é, non? A realidade que realmente dista moito, non? Que temos visto ata agora no cine da realidade do parto. Creo que había unha débeda nese sentido e que gustoume un pouco pois, poder leválo a pantalla atendendo a outros aspectos, non? Máis físicos, máis mamíferos, máis de movimento corporal, non? Non mulleres postradas na cama, histéricas, enaxenadas do seu corpo, non? Que estamos máis acostumados a ver, senón pois, mulleres moi conectadas co seu corpo e neses momentos tan trascendentes entre contraccións, non? Que parece que o tempo se suspende e sucede algo, non? Está sucedendo algo nese silencio. Achegáronse-me bastantes mulleres o ven con agradecemento, o ven tocadas, non? Mulleres que foron nais e mulleres que decidiron non selo ou que non puideron selo, non? De algún xeito lles interpelaba bastante algo que de algún xeito tamén trata de xerar vida, non? É algo tamén como moi existencial e moi forte e sí que lles toca, non? Porque ten unha escena inmersiva, longa, que lle dou un tempo dilatado, de algún xeito pois, entras nun trance, un algo que xenera un pouco unha certa explosión emocional, non? Quería retratar ese ser humano pegado á terra, ¿no? Formando parte da natureza, e iso atopo reflexado aquí en Galicia moito, tamén na miña terra, non? Euskadi, creo que nese sentido é un dos vínculos que máis nos unen, non? En ese sentido sí que o sinto, e ademais recurro un pouco pois, a unha época e a unha zona que aínda hai como moito contacto coa terra, no? E lembrándonos tamén como mamíferos, no? Porque creo que tamén na sociedade nos temos distanciados de iso e de feito rexeitamos, no? A idea de ser animais, e creo que hai que reconciliarse con iso e entenderse como tal, dunha maneira moi celebrativa tamén, con ese vínculo á terra, no? E eu propoño algo que é como eliminar as distancias, no? O sea, non é a paisaxe ou a terra unha e nós outra, no? Nós somos iso tamén, nós somos natureza, nós somos animais, no? Digamos, intento eliminar esa distancia. Para min era importante que ese galego e ese portugués puideran falar sin deixar de entenderse, ¿no? Sin que sexa eso unha sensación de precisar un intermediario, ¿no? Porque realmente hai algo que ten que ver coas fronteiras neste filme que son políticas, son impostas e non son reais, non son culturais, ¿no?
En ese sentido gustábame esta idea de darlle, ¿no? este trato tamén de eliminar as distancias de novo, ¿no? Eliminar as fronteiras. Unha dos meus intereses era que, pese a que estamos nunha época, elimináramos un pouco esa sensación de distancia de novo coa época, ¿no? Esta sensación de que sucedía algo que xa non sucede e que está como de algún xeito xa fechado, ¿no? No, xa quería establecer un diálogo coa actualidade e a través da estética, a través desta sensación de que o espectador esqueza que está no ano 71 para entendelo como algo que tamén hoxe podería ocurrir, ¿no? Y en ese sentido pareceme porque realmente bueno, hai sensibilidades, ¿no? Actualmente que aínda poñen isto en dúbida, en outras latitudes incluso temos visto como dun día para outro pues, os nosos dereitos se perden, ¿no? Non sei, foi como moi bonito e tamén como moi ensoñado todo, ¿no? Como no sentido de non tocar terra neses momentos e intentar disfrutar ao máximo porque o cinema tamén exixe como moita entrega, como moitos outros traballos, pero este en concreto tamén. Tamén hai que saber disfrutar, ¿no? Dos momentos bellos que tamén podes recibir para un pouco equilibrar e sanar, ¿no? Todo ese esforzo. E nada, foi un momento de moita celebración na miña casa, coa familia, xuntando dous mundos que para mí son moi importantes, ¿no? Como pues, Euskadi e Galicia. Íbamos a estrenar, ademais, unha semana ou dúas despois, o filme da Cuncha. De súpeto pues, había uns focos fortes, ¿no? sobre min, sobre o filme, e era unha oportunidade para poder dar a coñecer o filme, contaxiar ao espectador das ganas de ir a vela. Entón, bueno, nese sentido tomeino como un espacio que me estaba sendo regalado, ¿no? Pero sí, claramente, pues, son unha persoa que mide moito as súas palabras, porque aparte pues, as temáticas que igual propoño pues, exixen esa precisión, non? Entón, bueno, tomeino tamén como con moita responsabilidade. É que tamén a academia é un complexo, é dicir, que non é un ente en sí que elixa, non? Son moita xente, son 1500 académicos aproximadamente, se pode analizar moito, non? Tamén esa situación para entender tamén moitos resultados. Obviamente, pois, decidiron que este filme pois, debía estar na categoría que sí que temos, que é actriz revelación, e que estamos moi contentas porque este aí. Pero bueno, eu creo que tamén, pues, como toda a selección, pues, se retrata máis aos seleccionados que o propio filme. Eu estou moi contenta xa, síntome moi colmada, ¿no? Con unha Concha de Ouro e só podo estar tranquila nese sentido. Obviamente encantaríame telo celebrado máis, pero estou en paz. En Arima sí que tive, para min, excesiva dificultade por financiar o filme. Eu veía que igual compañeiros homes pasaban sempre por diante meu, ¿no? de rapidez, e a min costábame moitísimo máis. Tamén era unha proposta relativamente arriscada, pero bueno, que penso aí sí que eu tive a sensación de que formaba parte deste teito de cristal, ¿no? Esa duración. Por outra banda, pois agora, por exemplo, coa Cuncha deume a capacidade de ir a máis salas, pero aínda así, ¿no? Seguimos nun estado que hai moitas salas de exhibición que non se atreven á versión original, que te exixen unha dobraxe ao castelán. Nese sentido, pois, bueno, creo que sí que é un hándicap. O feito de justamente de estar como tan exposta a nivel mediático e tamén ter a sorte de ter tido tantas salas cheas, ¿no? De xente que tamén tiven coloquios presenciais e tal,
é que me está axudando moito tamén a entender o meu filme dende esas moitas perspectivas, no? Tamén a analizalo moitísimo, no? Porque pues, os periodistas pues, tamén me facedes preguntas que me enriquecen e me fan reflexionar moito. Nese sentido, pues, esa exposición fai que mi peli pues, tivera como unha dimensión máis grande, no? De reflexión tamén. Pero sí, bueno, tamén a exposición tamén chega un momento que precisas recollerte de novo, tamén teño ganas de comenzar co seguinte proxecto, entón, bueno, como que xa estou nunha fase un pouco de sentir que se está fechando un pouco ese traballo pola miña banda, no? E comenzar un novo ciclo, no?